Buscamos sistematizar o conxunto de servizos e de prestacións que existen actualmente para atender as familias e as persoas en situación de vulnerabilidade, en situación de pobreza ou en situación de exclusión social. Ademais, incorporamos novos servizos para facilitar a inclusión a través dun servizo máis amplo de acollida ou garantindo a atención urxente cando se produza. Estamos, por lo tanto, Eh, iniciando este eh, o inicio do da tramitación do decreto, unha ferramenta pioneira a nivel estatal que busca establecer un marco de referencias no ámbito da inclusión social para garantir os estándares mínimos de calidade que ofreceremos nos ámbitos sociais.